Lorenzo. Mañá pola mañá pasarán os gardas municipais pola súa vivenda para levar a súa galiña a unha revisión veterinaria. Ás 10 en punto debe ter a galiña preparada. A galiña non vai para o veterinario, que queren é matala. Señor alcalde, ¿qué pensaba usted de la galiña azul? Dixo por aí que la queren matar. É certo, señor alcalde? Non se pode tolerar a existencia dunha galiña azul. Unha galiña azul que pon ovos de colores e di cocoroco en vez de cacaracá. Non é unha galiña como debe. Vivo por la súa